Sí. Vale. Comezamos, pois, o pleno do 4 de febreiro, sendo as 19:34, non? Vale. O primeiro punto, parte resolutiva, aprobación da acta da sesión do 29 de decembro de 2025. A favor. A favor. A favor. Por Viveiro. Por unanimidade. Aprobación da acta da sesión do 14 de xaneiro de 2026. Partido Socialista. A favor. A favor. A favor. Por Viveiro. Por unanimidade. Terceiro punto, proposta da alcaldía relativo á solicitude de adhesión do correspondente convenio co fin de solicitar a cooperación da Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia segundo o decreto 115 do 2017. Solicitamos a adhesión á Xunta de Galicia para a selección dos membros dos corpos da Policía Local, vixilantes municipais e auxiliares de Policía Local. Bueno, votamos aquí para facultar a señora alcaldesa para a sinatura deste convenio. Votos a favor ou queredes intervir? Partido Socialista. Si nós xa votamos na Sí. sesión informativa a favor, porque, bueno, pois, xa no 2018 tamén se aprobou no pleno esta adhesión, por coherencia, porque estamos de acordo, tamén vamos a votar a favor. NG. A favor. Por Ribeiro. A favor. Por unanimidade. Proposta da alcaldía da adhesión tamén ao convenio de SEAGA, que este convenio ten por finalidade garantir a prevención e defensa contra os incendios forestais nas zonas do interface urbano-forestal mediante a cooperación entre a Administración Autonómica e os concellos. Se non recordo mal, tamén a comisión se aprobou por unanimidade, salvo que alguén queira intervir. Si, nós igual. Por unanimidade, logo. O punto quinto, proposta aprobación estructura de custos para a contratación dos servicios enerxéticos de alumeado público e das instalacións dos edificios municipais do Concello de Viveiro. Ten a palabra Martín Vale. Vale. No último pleno falamos do tema da contratación da AES e comentei que se mandara a Consello Consultivo da Xunta a aprobación da estrutura de custes. Nos saltamos un paso previo que era a aprobación en pleno desta estrutura de costes. Básicamente, a estrutura de costes é unha presentación de ofertas que se lle pide a operadores do sector, en este caso se pideu a Ferrovial Energía, Acciona, OHL Servicios Ingesan, Serveo Servicios e Electronic Traffic S.A. Unha petición que fixera a empresa que no primeiro momento estaba facendo esta contratación, que era Energal, e, bueno, que se aproveitou esa solicitud de estrutura de costes para non ralentizar o proceso, como xa explicamos anteriormente, e que sometemos a votación agora. Partido Socialista. Ola, boa tarde a todos e todas. No pleno de hoxe sométese a votación a aprobación preceptiva da estrutura de custes enerxéticos para a proposta do contrato mixto servicios enerxéticos do alumbrado público e das instalacións dos edificios municipais do Concello, a fin necesaria para poder sacar a licitación o contrato dunha empresa de servicios enerxéticos. Dende o noso grupo queremos manifestar que nos imos abster, tal como fixemos na comisión, nesta votación. A documentación técnica presentada, incluindo o informe achegado polo propio equipo de goberno, foi remitida con escasa marxen de tempo para poder realizar unha análise profunda, tendo en conta a complexidade técnica e económica dun contrato destas características. Tan só un informe xa ten 1.740 páxinas, ademais de outros documentos, en este caso, anexados ao expediente. Ademais, á vista da táboa 1, resumen da información facilitada polos operadores, obsérvanse diferencias significativas entre as porcentaxes achegadas polas distintas empresas nos distintos parámetros analizados. Estas discrepancias entre Ferrovial, Acciona, Ola
Servio e ETRA evidencian a falta dun criterio homoxéneo na rigurosa por parte do noso grupo. Perdón, saltei unha línea. Na estrutura de custos presentada, o que dificulta unha valoración clara e rigurosa por parte do noso grupo. Existen diferencias significativas en canto á estrutura proposta. A media das respostas e da desviación é dita media, sobre todo na P1, xestión enerxética, cunha desviación do 17,35. Da media é na P5, inversión ou aforro en renovables coa desviación negativa de menos 11,32. A proposta achégase aos parámetros da empresa ferrovial. Por todo o anterior, entendemos que non contamos con base suficiente para emitir unha opinión fundamentada nin para adoptar unha posición favorable ou contraria á proposta que se somete esta votación, razón pola cal mantemos a nosa abstención. A nosa posición non supón un rexeitamento á licitación dun contrato de servicios enerxéticos nin obxectivos de eficiencia, aforro enerxético, senón unha postura de prudencia ante a falta de tempo de claridade suficiente na información achegada. A mesmo solicitamos que nos seguintes pasos para traer ao Pleno a aprobación dos pregos se faga antes da comisión preceptiva de Pleno, antes de leválo ao Pleno, unha comisión para debatir a proposta. Gracias. Benega. Boa tarde. Pois, sen dúbida, isto é un paso necesario para avanzar na contratación desta empresa de servizos enerxéticos. Trátase dunha proposta feita xa polo BNG cando estaba no goberno, para o cal se realizou unha auditoría, xurdiu un estudio técnico e, posteriormente, unha valoración económica dende a cal se fixo esta proposta de estrutura de costes. Posteriormente, tal e como marca a lei, solicitouse a estrutura de costes a 5 operadoras, e xa foi co Partido Popular no goberno cando se recibiron esta documentación, coas que Energal, a empresa que estaba xa contratada polo BNG, elaborou unha proposta final que foi sometida á exposición pública. Este é un documento que vai determinar a revisión dos prezos para a revisión de prezos futuras dun contrato a 25 anos, o cal non é unha cuestión menor. Resulta curioso que en este mesmo traballo que en reiteradas ocasións calificaron vostedes de informe económico infumable, dixeron que atoparon moitas cousas que lle fixeron dubidar e que non lle convencía, que non vían aforro por ninguna parte, todo isto o dixeron vos, pois agora este informe define a proposta para a estrutura de costes que traedes a aprobación. Alegrámonos de que o Partido Popular rectifique unha vez máis, aínda que non a vai recoñecer, pero dende BNG sempre temos a man tendida e aínda aceptaríamos unhas disculpas. Pero que, ademais, vostedes intentaron vendernos que o novo contrato con Edicon superior ao aforro económico. Cal é o aforro económico anunciado polo Partido Popular? Porque o PP decidiu pagar 2 veces polo mesmo traballo. E iso barato non é. 6.000 euros máis IVE, exactamente. Pero optimizouse algunha partida económica? Pois ou non, ou fíxose máxicamente, porque mantense exactamente a mesma estrutura de costes. Que se fixo? Bueno, aplicouse unha mesma porcentaxe de baixa a todas as partidas e andando. Unha chapuza para tapar outra chapuza. Pero é que non é só iso, é que tamén perderon o tempo. É que Maio rematou a exposición pública da estrutura de costes. Xa tiñan todo o traballo feito en riba da mesa e mandouse a Xunta Consultiva 7 meses despois para enviar exactamente o mismo documento. E por riba envíase unha estrutura de costes de Energal cuns pregos de Edicon. Cousa incomprensible. O Partido Popular, como xa dixemos varias veces, ten moito que explicar e seguimos agardando. Eu creo que pouca credibilidade queda neste tema. Pedimos novamente que poñan negro sobre branco dunha vez por todas e den as explicacións. O Ribeiro. Ben, boa tarde. Eu, antes de nada, gustaríame, ante esta última intervención, onde se dixo no contrato anterior feito polo BNG, gustaríame que se explicara se pode ser se o fixo o Concello ou o fixo o BNG. Non, acabas de dicir que o contrato o fixera o BNG, non sei se entendo que sería o Concello. Quero pensar que sería o Concello. Ben, nosotros
Este é un contrato longamente esperado, agardado, por un tema enerxético que nos leva anos, provocando desvíos económicos importantes en cada orzamento, elevándonos a recoñecementos extrajudiciais de crédito importantes e abondosos, co cual é un contrato que se debe axilizar o máximo posible. Sí que é un tema moi técnico, os que somos legos na materia, é que estamos de acordo en que debe haber unha reunión de voceiros donde se abunde un pouco máis antes de empezar o trámite da contratación en sí. O noso voto dado que queremos axilitar o máximo posible este proceso, consideramos un trámite administrativo, o noso voto vai ser favorable. Ben, Partido Popular. sí, simplemente responder por un lado a Suso que a intención de facer a comisión, por suposto que está aí. O sea, en todo momento, cando falei deste tema, sempre se dixo claramente que se iba a facer unha comisión para explicar con detalle o que se vai a levar a contratación e que ali se podría explicar, lógicamente, se podían preguntar, lógicamente, todas as dudas á empresa que temos contratado para facer os plegos. En referencia ao bloque, non vos vou pedir perdón. Non vos vou pedir perdón por insultarme de maneira reiterada, por insultarnos como grupo de goberno e lanzar insidias en medios de comunicación sin falar con nós despois de tervos ofrecido toda a comunicación que reclamáchedes e que vexo como normal, pero me parece xa, non sei, surrealista, xa que che pide perdón, por que che vou pedir perdón? Por insultarme? A ver, pero que todo ten un límite, En referencia á estrutura de costes, que queres enlazar, facer un totum revolutum aí de todo, un pouco na línea que xa levas desde que tomache a palabra neste tema, sigues insistindo nesa línea, decirche que a estrutura de costes é nun plano teórico. Tamén un pouco resposta a Suso, non? Que non entendía como podía haber uns coeficientes tan diferentes, ou uns resultados tan diferentes despois das distintas empresas analizar ese plano teórico, que é un plano teórico moi primario do contrato. Entonces, eles, o que se basa as empresas é uns parámetros moi generales e en base aos datos que eles manejan, fan a súa estrutura de costes, por exemplo, nun plano teórico. Por iso dai esas diferencias entre uns e outros, porque é un requisito que ten esta contratación que é nun plano teórico, a estrutura de costes, e depois condiciona, sí, pode condicionar en certa maneira o contrato posterior, pero non hasta ese punto que tú queres aquí trasladar nas túas explicacións. E é máis que nada un trámite administrativo que leva a contratación, que hai que facela e que hai que facela ben. E tiñámosla que traer a pleno e se trae para aprobar. Partido Socialista. Nada, efectivamente, xa dixen que era un tema, non é un tema doado, un tema complexo. Desde logo a información proposta é abundante, moi abundante, porque hai moitos puntos de luz, 5.000 e pico, creo recordar, e xa digo, unha información moi amplia e minuciosa, ademais, porque están analizados todos os cadros, con todas as luminarias, etcétera, e xunto ca auditoría. Entón, por iso que non é fácil de dixerir, non? Como se suele decir. Efectivamente, xa sei que isto o sea, desta información facilitada polos operadores pode ser, como se dice, unha interpretación ou algo, pero sí que ao final pois vai ter o seu peso no que é a licitación en sí, non? Que creo recordar que tal os números que se manexan, se non hai ninguna modificación, creo que con IVA incluído, entre todos os conceptos, vai salir a base de licitación en 1,5 millón de euros anual. Creo recordar, non? 1.200.000 e pico sin IVA, 700 e pico mil para 775.000, creo recordar, para o tema do P1, o alumbrado, 200 e pico mil po P2, logo po tema do mantenimiento, etcétera, pois suma esa cantidade. E, de feito, creo que aproximadamente, así xa digo, non é que tuvera moito tempo de velo, pero así lendo un pouco por encima, creo que o aforro estimado serían uns 500.000 euros, aproximadamente. Estaba falando todo, tal como apuntaba o concelleiro de Facenda, de estimacións. Pero, lóxicamente, en este caso, vámonos casar con unha empresa para
15 anos, creo recordar que era o contrato, verdad? Entonces, pues teremos que mirar con luz de taclígrafos, como se suele decir, pues todas as partidas. De feito, tamén me chamou a atención que despois dos primeiros anos, hai, creo que no período, o sea, na P1, creo que hai revisión de cada 2 anos. Entón, iso tamén sería obxecto de debate na comisión, a ver de que maneira se pode instrumentar esa revalorización de precios para que o Concello, pois, en este caso, non sexa o que perde sempre, non? Gracias. Vénega. Bueno, en resposta un pouco ao que decía o Partido Popular, se queres pasamos unha lista dos insultos que leva recibido o BNG dende que eu estou aquí. Pero bueno, tamén quería indicar que, non sei, parece que se dá a entender, simplemente era por aclarar, non? Que esta proposta de estrutura de costes está feita a partir do que remitiron as operadoras, cando non é así, non, hai unha proposta que está feita pola empresa auditora e é ratificada polas operadoras, pero xa había unha proposta previa. E outro punto é que tamén en varias intervencións acusouse o BNG de regalar cartos públicos polo prezo da Oxi, a Oficina de Control, dicindo que casi triplica o prezo de mercado, porque yo dixo xente da que ademais non cita nomes. Pero bueno, lanzan bulos que eu creo que non vos creedes nin vos. Porque basta con ver a estrutura de costes que mandaron a 5 operadoras para darse conta de que a Oxi está en prezo. Pero debeu ver, non sei, o PP un chollo aí que, citando as palabras do tenente da alcaldesa, cito literal, a redactora daquela Energal, dos pregos, autoasígnase a Oxi por case 1 millón de euros. Isto dixo o PP. E se ese o pensamento do Partido Popular é porque non debeu lerse os pregos. E que fixo o PP canto puido? Pois entregarlle a esta redacción a Edicón. Entón, claro, a pregunta é obligada. Pode explicar por que non se modificou o importe da Oxi nesta proposta que están levando hoxe aquí? Segue afirmando a día de hoxe que triplica o prezo de mercado. Sí. Segue afirmando que a redactora, que agora é Edicón, vais autoasignar tamén un contrato de 1 millón de euros. Supoño que cambiaría de opinión. Pero bueno, queremos unha explicación. Nada máis. Vale. Por Ribeiro. Nada, solamente un tema. Fálase sempre de 15 anos, eso foi así desde o primeiro, digamos, o tempo destes contratos, dada a experiencia que ten o Concello con outro tipo de contratos, como pode ser Viaco actualmente, pois bueno, parecenos que sí que pode ser un tempo considerado excesivo. Eu imagino, quero pensar, que polo propia estrutura da inversión e do aforro prometido, que se requeriría este tempo. Non sei se pode explicar algo desto. Sí, a ver, básicamente a duración do contrato tan largo é porque as inversións son moi grandes e con un criterio de recuperación de inversión, por eso se dilata tanto no tempo o contrato. As inversións son gigantescas, vamos, moito máis grandes que estamos habituados aquí. De todas maneiras, iso ten unha explicación que, insisto, os técnicos van defender porque é totalmente defendible e na comisión se explicará con detalle onde salen esos números. Sí que me sigo amparando neso, me refiero, a ver, unha cousa é a estrutura de costes e outra cousa é o que se vai a sacar a licitación e as empresas concurrirán e prestarán as súas ofertas e saldrá o que saldrá. Igual queda deserto o contrato, como pasa moitas veces. Por exemplo, como o contrato do lixo, ou como o contrato de calquer servicio que se saca a licitación, pois se sacan unhas condicións, se son de mercado se colle, se son por debaixo do precio de mercado quedan desertos, se son moi altas, pois hai baixas. É o que suele pasar habitualmente. E si me ratifico, o sea, o precio do mercado que se puxo no primeiro momento e, insisto, empecé esta intervención dicindo que se aproveitara a estrutura de costes que fixera Energal, a solicitud que fixera Energal as empresas que as cales despideu oferta para aforrar tempo, para non demorar máis un proceso que xa estaba iniciado e que se empezábamos de cero demorábamos tempo. De todas maneiras, insisto, este é un paso previo á contratación, á comisión,
teredes oportunidade de preguntarle pola furgoneta, polo porcentaje, porque todos os porcentajes son iguales, e isto van a explicar, non hai ningún problema, se explicará. E despois podrás dicir o que estimes oportuno, por suposto, faltaría máis. Non é, pero non toca agora, neste instante, contestar esas preguntas que tú pos enriba da mesa. Non toca, porque isto é unha cousa distinta, é un proceso que estaba empezado por Energal, que se levou as operadoras, que se puxo a exposición, que se levou a exposición pública, que se leva o consultivo, etcétera, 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 todo o procedimento. E agora toca outra cousa, cando se supere para adiante esta proposta que se vai a someter a votación, sale adiante, pois pasaremos ao seguinte punto. E será o momento de contestar esas preguntas. A tua antecesora era máis de respetar os tempos. Tú queres apurar máis, hai que esperar e esperar a que pasen as cousas para poder contestar. Gracias. Bueno, pasamos a votación logo. Votos a favor. Non vexo a Juarra, supongo que será tamén, non? A favor. 6, 8, 11. É que xa me consta dos que están, dos que non están contar, Por iso o BNG sempre me pide que conte, pero xa me despisto porque xa non sei quen está e quen non está. E André, que estás tú, André? Sí, por iso digo que André tamén está, sí. Vale, votos en contra? Abstencións? 5. Sale a favor. Parte declarativa, moción do Grupo Municipal do Partido Socialista para garantir a continuidade da actividade cinematográfica en Viveiro mediante acordos culturais puntuais. Boas tardes novamente a todos e a todas. O cine constitúe un elemento esencial da vida cultural e social de Viveiro desde hai décadas. Non é únicamente unha actividade de lecer, sino tamén un espazo de encontro interxeracional, de acceso á cultura audiovisual e de construción de identidade colectiva. O anuncio do peche da sala multicines da vila supón, polo tanto, unha perda relevante para a cidadanía e un empobrecemento da oferta cultural do municipio. Somos conscientes de que se trata dunha actividade privada e de que as administracións públicas non poden nin deben intervir na xestión empresarial nin obrigar a continuidade dunha explotación económica. Porén, iso non pode levar á inacción institucional nin á resignación ante a desaparición total dun servicio cultural que cumpre unha función social evidente, especialmente nun concello como Viveiro cunha tradición cultural consolidada. As dificultades que atravesan as salas de exhibición cinematográfica en vilas pequenas e medianas son unha realidade generalizada vinculada aos cambios nos hábitos de consumo cultural. Ante esta situación existen fórmulas realistas baseadas no diálogo, na mediación institucional e na colaboración público-privada que permite manter viva a actividade cinematográfica, aínda que sexa mediante programacións puntuais cun modelo comercial continuado. Manter as instalacións e favorecer o seu uso cultural en momentos concretos, como semanas temáticas ou ciclos específicos, permitiría preservar o acceso ao cine sen asumir modelos económicamente inviables. En este contexto, tanto o Concello de Viveiro como a Xunta de Galicia poden xogar un papel relevante como facilitadores e impulsores destas iniciativas culturais. Non se trata de rescatar unha empresa privada, senón de defender o dereito da cidadanía, o acceso á cultura e de evitar que Viveiro quede definitivamente sen cine. Por tanto, por todo o anterior, o Grupo Municipal do Partido Socialista propón ao Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. Instar ao Goberno Municipal a abrir unha vía de diálogo coa empresa propietaria da sala de cine e co propietario do local co obxectivo de analizar posibles fórmulas que permitan manter as instalacións e facelas dispoñibles para un uso cultural puntual. Explotar a posibilidade de establecer acordos de colaboración que fagan viable a realización de programación cinematográfica en datas concretas, tales como Semana do Cine Galego, ciclos de cine en galego, cine infantil e familiar, cine social, educativo ou temático. 3. Solicitar á Xunta de Galicia que a través dos seus organismos culturais competentes colabore co Concello de Viveiro mediante apoio técnico, programático ou económico para facilitar a continuidade destas iniciativas culturais. 4. Comprometer ao Concello de Viveiro a impulsar unha programación cinematográfica puntual en colaboración coa empresa e co apoio de outras administracións no caso de non ser viable a continuidade da actividade comercial ordinaria. 5. E último, dar traslado dos presentes acordos á Xunta de Galicia, a empresa propietaria da sala multicines para o seu coñecemento e efectos oportunos.
A ver, antes de nada, María, aquí falades, non? De unha moción que fala da continuidade da actividade cinematográfica. Claro, isto tería moito sentido se fora antes do que pasou, porque xa agora pechou. Os cines pecharon. Non sei se aínda así queredes manter a moción, Sí, porque se claro. fala de continuidade, vamos, non sei, Sí, bueno, a moción a presentamos ao día seguinte de que claro, que pero o día anunciaron a noticia, pero falar bueno, de continuidade ao día seguinte de que pecha non ten moito sentido, pero bueno, se queredes debatímola, non hai problema. Queredes debatila? Sí, claro. Sí, vale. Partido Popular? Boas tardes a todos e a todas. Creo que todos os presentes estamos de acordo que o peche do cine, así como de calquera outro negocio, é unha pena. Como ben din, as dificultades das salas é un problema generalizado, pero non só para as pequenas e medianas poboacións, tamén para as grandes. É un pouco contradictorio o que solicitan, xa que saben e recoñecen que non debemos invertir en xestión empresarial privada. Pero, sin embargo, queren que medemos con programacións puntuais. Non sei que clase de empresas coñecen que vivan de accións puntuais, pero nós creemos en proxectos de continuidade. Non queremos pan para hoxe e fame para mañá. Tamén instan a un diálogo coa empresa propietaria do cine. Comunícolle que dende o inicio deste goberno a nosa prioridade foi atender, escoitar e estar aos lados dos veciños e veciñas, así como de todas aquelas persoas interesadas en facer algo por e para Viveiro. Polo que o primeiro punto xa o cumplimos. Gustaríame saber se vostedes estiveron ao seu lado e apoiárono nalgún momento. Como digo, estamos en contacto, pero por prudencia e respeto temos que agardar. As cousas, como ben saben, non son de xa para xa, polo que antes de precipitarnos e poder prexudicar a alguén, toca ir con calma. Agradecemos que se preocupen polo futuro da cultura cinematográfica de Viveiro e que nos den consellos de como ter que levar a situación, pero sería mellor que certas actuacións estiveran feitas antes. É moi fácil decir as cousas dende a barreira e ver o que puideron facer e non fixeron. Tempo perdido que non volve. Aínda así, está ben recoñecelo, máis vale tarde que nunca. Moitas gracias. BNG? Grazas. Boa tarde. Ben, o BNG, como non pode ser de outra forma, sí está a favor desta moción que, bueno, o que busca é manter en Viveiro esta actividade cultural. Non hai que esquecer que Viveiro é unha vila históricamente moi vinculada ao cine, chegando a ter incluso 4 salas abertas ao mesmo tempo, non? Dende o Teatro Moderno en Melitón Cortiñas desde os anos 20, pasando polo Nemesio, que é o actual Teatro de Pastor Díaz, o Basanta, o Cine Basanta en Celeiro, ou o Cine Orfeo. Ata chegar aos cines Viveiro, que xa tiveran que pechar no 2015 e reabriron meses máis tarde cunha nova xerencia. E de novo vemos como finalmente, incluso a pesar de boas campañas que se intentaron, como as que viñeron sucedendo coa Asociación de Comerciantes ou a Asociación para Todo, pois non foron suficientes para facer fronte á competencia doutras plataformas. No punto 1, facendo referencia aos acordos, sí que vemos importante falar coa xerencia, pero tamén co persoal, xa que coñecen de primeira man o tema en cuestión e, ademais, son os principais tamén afectados. Nós sí que consideramos esencial o papel das administracións e do Concello neste senso, aínda que fora unha actividade privada. No seu día sí que lamentamos que é verdade que pasou que non se houbera dado suficiente publicidade desde o Concello a iniciativas ou programas que se deron no cine, como o Cine Sénior, o emprego do bono cultural. Pero, bueno, outro exemplo do papel que poden ter as administracións, no caso de que o Concello puidera, así, usar esas instalacións, pois sí que se podería crear unha axenda cultural semanal, podense recoller outras iniciativas culturais e de ocio, actividades de asociacións, ou recuperar non sei se chegaron a facerse, iso non o recordo, sesións nocturnas para a mocidade, que pode ser outra proposta. Por iso nós no punto 4, é unha idea, unha proposta que se nos ocorreu, porque xa se fixo no seu día cando cerraran os cines,
No punto 4 de comprometer ao Concello de Viveiro a impulsar unha programación cinematográfica puntual. Nós cambiaríamos, sustituiríamos ese puntual por permanente, habilitando o Teatro Pastor Díaz, que xa foi o antigo Cine Nemesio, cos medios necesarios para tal fin, no caso de non ser posible a actividade comercial ordinaria. Somos conscientes de todos xeitos de que habilitar o teatro conleva a facer unha inversión importante. Vale, en canto a, bueno, o problema de humidades, habería que dotar tamén de equipo de proxección e de son necesarios para poder facelo. Pero sí que se lle pode dar continuidade ao cine, aínda que non sexa cunha actividade comercial. Por Viveiro. Boas tardes a todos e todas. En primeiro lugar, o que quería dar as gracias á empresa que leva 10 anos xestionando o cine, porque os que vamos ao cine, agradecer o traballo e a aposta por Viveiro que fixeron estes 10 ou 11 anos, por un lado, por manter o cine aberto, e por outro, por aguantar os precios en 6 euros, que en ningún sitio se paga o cine a 6 euros. Os que vamos ao cine de forma cando podemos, vemos perfectamente, ou a xente que é usuario do cine, que a caída de espectadores non fai falta ser moi listo para darse cuenta que se unha película hai 10 personas ou 15 personas, eso non vai ser rentable na vida a efectos empresariais. Non fai falta ser moi listo. Aquí a proposta que se fai casi ven a levar, non sei, a tendencializar, a tender a municipalizar o cine ou buscar a solución para chegar a un acordo con a empresa privada para xestionar o cine ou facer unha cousa parecida. É o que traía, a proposta que traía é o que acaba de dicir Iria perfectamente, que hai unha posibilidade de que habilitar o teatro mentras non chega outra empresa privada a xestionar eso. Non temos por que pagar ou financiar unha sala que é privada, cunha empresa privada, cando temos un teatro que pode acoller eso. Houve un precedente no ano 2015, que é unha realidade, e a única película que se proxectou no Cine Pastor Díaz foi Asmorga, organizado naquel momento por Galiza Nova. Entón, fixose en 2 sesións, isto era a tope, porque eu estaba presente, e foi a única que se fixo. O goberno daquel momento non fixo ningunha por parte do propio Concello, ningunha proxección cinematográfica dentro do Departamento de Cultura, como se está solicitando aquí. Non se fixo ningunha, e foi un ano e pico que estuvo o cine cerrado. Porque había moita xente e moita demanda de cine, máis demanda naquel momento quizás que hai agora. Eu, de todas formas, pediría a todos os grupos tanto o grupo de goberno como a oposición ter cuidado con unha serie de cousas. É dicir, o Partido Socialista sale alarmando ao día seguinte que cerrou o cine, que hai que buscar unha solución, que Viveiro, que está en caída, que Viveiro, que non sei que. A imaxe que estamos xerando todas do pueblo de caída, todos e todas, anteriormente uns e agora outros, é unha imaxe propia, é conxunta, porque non vai do goberno, senón é conxunta e social. Cerra o cine, cerra Fonte Nova, cerra aquela tienda, cerra outra tienda, saltan as alarmas. Estamos nun momento de situación a nivel social que estamos deixando caer o pueblo, entre todos. E eu incluyo a parte que me toca como os demais. Pero hai que ser conscientes deso. Estáse transmitindo unha mensaxe constantemente negativa, tanto anteriormente como agora, de que Viveiro vai hacia baixo, de que Viveiro vai hacia baixo, que Viveiro vai hacia baixo, que é a realidade. Porque unha cousa son os datos que a xente ve e outra son os que temos datos de consumos, de ver como a xente invirte nun lado ou noutro, é dicir, a nivel empresarial, que a caída é grande. Pero se a imaxe que estamos rodeando, todos os que estamos aquí, incluyo o cine, e aproveito do cine, porque para mí o cine é simbólico, porque é unha cosa para mí importante a nivel xa casi persoal, é complicado. Entonces, ou todos poñemos un pouquiño para levantalo, ou senón vai ser responsabilidade de todos a situación que vamos deixar aos que veñen despois. E nós asumimos a nosa, pero os demás que estamos aquí ten que asumir cada unha a súa, tanto que xestiona, como que decide quen xestiona, como que non. É dicir, a situación de viver comercial a nivel hostelero e a nivel de servicios é unha caída nos últimos 20 anos importante que hai que revertir. Entón, se só facemos alarmar constantemente e a través das redes sociais infundir constantemente de que todo é culpa, parece ser, de unha xestión ou da outra, vamos nunha situación delicada a respecto do futuro do noso concello, no que todos queremos vivir, me parece aquí. Entón, eu plantearía, aproveitando o cine, que a xente tuvera un pouco de cuidado con estas cousas, porque estamos xogando o futuro do concello, o futuro do noso pueblo, cada vez somos menos habitantes, somos o único que cae,
somos o que cae en consumo, somos o que cae en servicios, e se naide pon nada da súa parte, todo canto se fai, se critica a muerte desde o minuto cero e desde o segundo cero, vamos mal. Eu só digo eso. Con respecto á moción, nós estamos de acordo co que dixo Iria, porque era o que traíamos programado, que se pode habilitar o teatro provisionalmente, mentras tanto, se é necesario. O sea, non sei se vai haber momentos empresariais ou habrá que esperar un pouco para poñelo en marcha. Esta moción vamos votar en contra por unha cuestión moi ben senxela, que é que vemos que é municipalizar o cine cando nós temos un teatro que simplemente se pode invertir nel. Se se trae outra moción, como a que te dices, estaremos de acordo, e se se fai xa directamente desde o goberno, tamén estaremos de acordo de que se pode habilitar o teatro provisionalmente. O que non vamos a aceptar é que o Concello, ca situación económica que hai, porque nin que estuveramos aquí bollantes como para tomar outra decisión, vai a coller ou facilitar ou financiar un cine privado. Estamos de acordo que cantas máis iniciativas privadas hai. Xa no Concello moito mellor. Pero nesta moción, tal e como está redactada, nos vamos ir en contra. Gracias. Partido Socialista. Sí, gracias. Sí, bueno, moi ben el discurso do voceiro de Polveiro, ben, eu tamén estou de acordo, pero tamén hai que ter memoria, tamén o que facía vídeos de que Viveiro iba mal, de que tal, e criticando continuamente ao anterior equipo de goberno, era tamén vostede, é dicir, queda moi ben, é verdad, pero bueno, tamén alarmaba, lóxicamente. Nós non alarmamos, é que hubo unha noticia de que pechaba o cine e nós simplemente presentamos unha moción totalmente respetuosa, totalmente, evidentemente, estamos ao goberno do Concello porque é quen está gobernando, aproveitando as instalacións que están, se pode facer algo. Era simplemente leválo ao pleno e debatir. Si empezamos a falar de fai 10 anos, volver outra vez a aproveitar a ocasión para botar terra ao anterior equipo de goberno, xa está gobernando o Partido Popular, xa unha moción de censura, xa estamos na oposición. Ora, nós como na oposición, pois presentamos esta moción con todo o respeto, absolutamente. Con respecto que dice de que hai, pois, no 2015 que pechou o cine, certo, que pechou unha temporada. É certo que se gravou a Esmorga. Nós estivemos intentando proyectar e non todas as películas se podían, de feito, pois, técnicamente estivemos aí e non se podía, pero bueno, se non se fixo, agora, pois, pedimos, vosotros sempre mirades o futuro, se antes non se fixo, pois agora, pois, se non se fixo, o que decimos é intentar manter as instalacións e se hai algunhas, non pedimos rescatar unha empresa privada, pedimos, pois, continuar con esa actividade. E se o teatro, evidentemente, estamos de acordo co ENEGA, se o teatro se adapta técnicamente, pois, lóxicamente, pois, estamos de acordo. E dicirlle á Concelleira de Cultura, tamén temos a culpa de que peche o cine. Eu creo que xa está ben de botarnos a culpa de todo. Xa levades un ano, e creo que agora, pois, xa podedes voar soiños sin botar a culpa ao anterior equipo de goberno. Bueno, antes de nada, como ben dixen na miña primeira... perdón, o tempo. Como ben dixen na miña primeira intervención, por prudencia e por respeto, porque estamos en contacto co dono do cine, non sacamos ningunha noticia, sí que cando nos enteramos do peche do cine plantexamos, como ben dixo Iria, como dixo ahora Bernardo, o de ver a posibilidade de proyectar no teatro, no antigo Cine Nemesio, pero de todas formas, o que me gustaría destacar tamén é que desde este goberno estamos a favor da cultura. Isto non quere dicir que vayamos en contra do cine, nem moito menos. Que dende todo momento buscamos a maneira de non contraprogramar as distintas accións e actuacións culturais que hai, que neste Concello, por suerte, son moitas. Quero deixar claro que non é unha labor nada sinxela. Pola mesma maneira, non queremos ofertar de momento as proxeccións no teatro para non prexudicar nin facer competencia aos cines. Dende a nosa chegada ao goberno, a ver, es que non me va,
Dende a nosa chegada ao goberno, o que fixemos, ou desde o meu punto de vista, creo que foi ampliar a oferta cultural, como xa ben dicimos nunha ocasión, cos bailes dos maiores, pero tampouco nos podemos olvidar do taller de cine que imparte o cineasta Manolo Gómez, o cal está galardonado co 2 Goyas. Isto recalca outra vez que non abandonamos a cultura de Viveiro. Son unhos talleres interxeneracionales onde maiores e xóvenes poden adentrarse un pouco máis no que é o cine. Poden crear, deixar voar a súa imaginación, ademais de compartir vivencias con un experto. Dende aquí seguimos traballando para seguir poñendo en valor o gran potencial que ten Viveiro, e máis no ámbito cultural. E tamén me gustaría destacar, como non, a Xunta, a súa palabra preferida. Témoslle que pedir á Xunta, sempre ten que axudar a Xunta, debe ser a única institución que temos ou que ten área de cultura. Que sucede ca Diputación ou co Ministerio de Cultura? Non poden axudar? Creo ter entendido que a Diputación, para non perder empresas, ten un plan para fomentar negocios, que incluso compra supermercados. Polo que igual sería ben instarlle á Diputación que compre tamén o cine para non quedarnos sin el. Polo que nós tamén lle pedimos que vostedes que están asesorando na Diputación que axuden aos cines de Viveiro, así como á cultura do noso pobo. De todas formas, dende este goberno esperamos que máis pronto que tarde Viveiro recupere o cine. Gracias. BNG. Ben, non temos moito máis que engadir. Nós, por exemplo, sí que non consideramos pois, que sea unha municipalización do cine o punto 2, explorar algunha vía de colaboración ou facer algún acordo puntual non sería incompatible con facer o que pedimos que é unha programación permanente no Teatro Pastor Díaz. E respecto, bueno, ao que se acaba de comentar pola parte que toca de cultura de vicepresidencia, volvo a dicir o que digo sempre, presenten proxectos. Xa está. Proxectos, Xa está. Xa están presentados. non é verdade. Non sabemos nada. E nada máis, o noso voto vai ser a favor. Por Viveiro. Ben, eu referíame ao punto 1, iría, non ao 2, sabes? Cando decía de municipalizar, referíame ao punto 1, non ao 2. E por outro lado, direi o seguinte, cando é verdad que en algún momento, sobre todo nas campañas electorales, que é cando máis se focaliza de que a situación de Viveiro se alarmaba da situación que estaba e tal, era para que algunha abrira os ollos de como estaba a realidade do Concello, porque agora igual se despertou e se deu cuenta de que as calles casi teñen menos comercio, de que estamos nunha situación bastante complicada a nivel económico e social. E perdemos poboación e a actividade económica baixa. Eso hai que revertilo. Eso a veces hai que decilo. Pero outra cousa é, cando se pecha algún negocio ou tal, magnificalo, como neste caso. Eu poño o exemplo do cine, me váleme para calquera calquera situación que está pasando, por desgracia, no noso Concello na actualidade. Esa é a realidade. E todos temos a responsabilidade. Eu ao principio xa o dixen, eu asumo a parte que me corresponde, pero dame pena, sabes, que non se sexamos capaces entre todos e todos os que estamos aquí de levantar a situación, que é complicada e hai que traballala. E fai falta a todos. Fai falta a Xunta de Galicia tan mencionada, fai falta a Diputación de Lugo tan mencionada e fai falta o Goberno do Estado tan mencionado. Fan falta todas as administracións, si se quere levantar o pobo. Outra cousa é debatir aquí, discutir e divertirnos uns cos outros, e que me dixo o outro, estes non o fan, e agora estes tampouco o fan, e aqueles non o fan. Pero ao final, perde o pueblo, porque está ben o debate, pasámoslo, podémonos hasta chegar a divertir en algún momento, sabes? Pero a cuestión é a seguinte, haberá que seguir traballando ou intentar facer o posible para que empresas privadas invirtan no noso Concello, se non é o caso, como no caso do cine, pois intentar buscar solucións dentro dos medios que xa ten o propio Concello, como é o Teatro Pastor Díaz. E nada máis, gracias. Partido Socialista. Sí, bueno, yo la verdad que sigo sin entender isto, porque nin alarmamos, nin nada. Sigo dicindo que ante o anuncio do peche, sacamos unha moción para debatir no pleno. Ni nos metimos con nada, ni nos metimos coa cultura en Viveiro, non metimos con nada, dicimos que é unha pena que o cine peche e que se pode buscar unha solución. Tamén a Diputación, pois a Diputación, se queredes incluíla. É dicir, non, que eu creo que
Non sei se traemos o discurso preparado, pero que eu non dixen absolutamente nada, simplemente debatir, non alarmei, non dixen nada, non dicen ningún peche máis. Nas redes sociais anunciamos que íbamos presentar esta moción, porque eu non sei que eu de verdad que eu estou equivocada ou porque eu nin alarmamos, nin criticamos o Concello, nin facemos nada. Instamos á Xunta de Galicia, porque creo que ten organismos culturais que tamén colabora co Concello, que se pode botar unha mau. Non se trata de municipalizar o cine e aproveitar unhas instalacións que xa están adecuadas e que son unhas salas moi boas para un pobo como de Viveiro, nada máis. E se estades traballando, alégrome moito, entendo que non se poida decir, porque tamén creo que moitas veces hai que ser prudentes, pero nada máis, é que nin nos metimos con naide, ni nada, non sei estas cousas que decides, sobre todo por parte de Por Viveiro. Nada máis, esa é a nosa proposta. Moitas gracias. A ver, antes de pasar ao debate, que creo que xa rematamos, non? Vale, solamente dúas cousas. Unha, bueno, un par delas ou tres. María, o cine pecha porque non vai xente ao cine. Igual que se deixamos de comprar zapatos, evidentemente as zapaterías van a pechar. Eso é evidente. O que non pode ser é que queiramos ter o cine aí para que non teñamos que ter un pobo sin cine, sin pastelerías e sin nada. Claro, se non compramos pasteles, que non é o caso, non? Isto foi unha xubilación, falou da Fontenova, evidentemente, se non vamos ao cine e coas plataformas que hai hoxe en día, o cine ten que pechar, queramos ou non o queramos, porque é unha empresa, vale? Iso por encima de todo. Que é unha pena? Claro que é unha pena. Cada negocio que pecha é unha pena. Cerraron, como digo, moitas empresas en Viveiro. A mí tamén me gustaría que trouxera deso mismo, pero da Fontenova, como dixo aquí Bernardo, máis que nada porque eu era asidua da Fontenova e gustábame moito. Digo, bueno, entre outros máis, non? O que traedes aquí está moi ben, pero as opcións que dades, o que solicitades, como algunhas cousas, acordos de colaboración puntuais, para que iso é como non saber nada das empresas, e falo das pequenas e medianas empresas. Iso é non saber nada de que día a día aquí hai que mallar para pagar aos empregados, para pagar as tasas, tanto o Concello como a Xunta, para pagar as tasas. Iso hai que mallar todos os días. Non se sostén ningunha empresa, nin pequena, nin mediana, nin grande, con un acordo puntual, nin co Concello, nin con ningunha asociación. Isto vai moito máis alá. E despois, tampouco entendo, falas de que a Xunta de Galicia apoie, bueno, dá igual, seña a Xunta, seña a Diputación ou Ministerio. É dicir, a Xunta de Galicia, ti sabes, porque fuches alcaldesa, que tanto a Xunta como a Diputación ten programas aos que ti podes te adherir e participar deses programas por certos cartos que pon o Concello e que ofertan, non, as institucións. Claro, estamos falando dunha empresa privada. O que non pode facer un Concello, ti o sabes, é pedir para unha empresa privada. Ten que ser a propia empresa privada a que solicite que tamén hai programas e subvencións para iso. A programación do Concello está vinculada ás institucións como son a Xunta e a Diputación. E veñen aquí actuacións nese sentido. Pero non se pode pedir para unha empresa privada. É a propia empresa a que ten que solicitar. Claro, dade recomendacións de hai que facer Semana do Cine Galego, ciclos de cine en galego. Non recomendaciones, proponemos. Nada Bueno, máis. vale, chámelle como queiras. Aquí que... Vale, propoñedes. Con el látigo. Propoñedes Semana do Cine Galego, ciclos de cine galego, taratá, taratá. Cando se fixo isto? Agora está pechado o cine. Pero cando se fixo con anterioridade todo isto para que non pechara o cine? Claro, se non se fai, o cine pecha. Por isto, e insisto, porque a xente non vai ao cine. Ollo, que non lle estou botando a culpa a isto. Vale? E nós sí que estamos comprometidos, como ben dixo o Sarai, con isto e con outra cousa, pero o que non acabo de entender é
solicitar axudas ás institucións para que? Para que non peche o cine e ao mesmo tempo estades falando de habilitar xa o Teatro Pastor Díaz para proxectar cine. Eu creo, María, se non vos parece mal, que tamén imos votar en... Nosotros no, lo propuso el bloque. Nosotros lo aceptamos, pero nuestra propuesta no va al Bueno, teatro. pero lo aceptastes, non? Vale. Vale, non lo propusimos. Eu digo que é millor no momento que estamos, que acaba de pechar, e pode haber alguén interesado, e de feito, nós que estamos en contacto coa empresa, pode haber un interés por reiniciar a actividade do cine, non é o momento de que nós poñamos a funcionar o Teatro Nemesio como cine, porque eso sería facerlle a competencia. Entón, vamos a esperar un tempo prudencial, aínda entendendo que efectivamente, tal e como dixo Iria, creo que foi Iria, comentamos aquí, podería ser unha posibilidade si definitivamente deixáramos de ter esa actividade cinematográfica. Habría que buscar, habilitar, con mellor as máquinas, como ben dixaches ti, non están adaptadas e hai que facer o que hai que facer. Pero, en todo caso, imos esperar porque nós queremos que o cine é unha empresa e todas cantas empresas hai non se deben de ir e temos que darlles facilidades e non conta programalas. Por iso, imos esperar un tempo prudencial para ver se ao final pois decidimos facer algo no teatro que, insisto, é unha posibilidade ou non, se vos parece ben. En todo caso, hasta que isto se esclarezca, pois nós, respecto a todo isto, que vemos contradicións, imos votar en contra, porque isto xa non se fala dunha continuidade, porque a día de hoxe o cine está pechado. Pasamos a votación. Votos a favor. 5, 8, non? Votos en contra? 9. No, 6, no, 8. Voto alcaldesa. Repetimos, ¿sí? Votos a favor. Sí, Andrés está aí, sí. Votos en contra? Creo que polo voto de calidade da alcaldesa sae en contra desta moción. Seguinte moción, moción do Grupo Municipal do BNG relativa ás consecuencias para a frota artesanal galega da entrada en vigor do Regulamento de Control da Pesca da Unión Europea. Grazas. O Regulamento de Control da Pesca da Unión Europea, identificado como Regulamento 2023/2842, foi aprobado definitivamente o 22 de novembro de 2023 e entrou en vigor o 9 de xaneiro de 2024, aplicándose de maneira progresiva desde esa data. Trátase dunha normativa que foi fortemente cuestionada polo sector pesqueiro galego, especialmente pola frota artesanal, ao non ter en conta as características específicas deste tipo de pesca. O rexeitamento do sector materializouse en numerosas movilizacións e protestas, así como no consenso acadado no Parlamento galego, onde se aprobaron por unanimidade distintas iniciativas, entre elas varias a proposta do Grupo Parlamentario do BNG, reclamando unha adaptación desta normativa á realidade da frota de baixura. O pasado luns 19 de xaneiro, o sector mobilizouse en todo o país e tamén aquí en Celeiro en protesta por este perxudicial e inxusto regulamento, e el estivo o BNG apoiando as súas xustas reivindicacións. A frota artesanal galega, e concretamente a frota mariñá, leva anos demandando un tratamento diferenciado, atendendo á singularidade da súa actividade, ao seu carácter respectuoso co medio mariño e á súa importancia económica, social e territorial nas vilas costeiras, onde contribúe de maneira decisiva á fixación de poboación, á xeración de emprego e á dinamización económica local. Estas especificidades non foron tidas en conta á hora de aplicar unha normativa excesivamente ríxida e desproporcionada que incrementa a carga burocrática dun sector xa fortemente regulado. A introducción de novas obrigas materiais, como o diario electrónico, supón custos económicos adicionais e dificulta gravemente o desenvolvemento da actividade pesqueira habitual da frota artesanal.
Este problema da nosa frota non é novo, pois xa hai 4 anos, no 22, o sector alertaba da situación que se ia dar coa aprobación deste regulamento que daquela calculábase que a Unión Europea o aprobase a finais do 23, como así foi, entrando en vigor o 9 de xaneiro do 24. Xa neses anos, o BNG tivo unha interlocución continua co sector con múltiples reunións de concelleiros e deputados como a que se mantivo en Foz o 29 de xaneiro do 2022 con toda a frota artesanal da Mariña, reunión na que tamén o sector puxo enriba da mesa outros temas que lle afectaban e siguen afectando gravemente, como son as cotas de pesca, o relevo xeracional, as titulacións, a formación pesqueira, a supresión das axudas ao combustible e a eólica mariña, entre outras. A respecto da eólica mariña, o sector mobilizouse tamén concentrándose en Burela o 6 de abril do 24, onde acudiron a maioría de cofrerías do Cantábrico en apoio do manifesto de Burela en contra dos parques eólicos mariños e onde nós tamén estivemos presentes. O regulamento establece a obriga de instalar cámaras a bordo en todos os buques de máis de 18 metros considerados susceptíveis de cometer incumprimentos sen definir con claridade este concepto, xerando unha situación de incerteza xeneralizada. Ademais, deixa ao criterio dos Estados membros a posibilidade de ampliar esta obriga a embarcacións de menores lora. Así mesmo, xeneralízase o uso do diario electrónico a partir do 2026 para buques de máis de 12 metros e a partir do 2030 para embarcacións de menos de 9 metros, segmento no que se atopa a maior parte da nosa frota artesanal. A partir do 2027 tamén se introducen dispositivos de control da potencia dos motores, malia que a potencia non incrementa para nada a capacidade de pesca xa limitada por tax e cotas. A normativa modifica e endurece o réxime de infraccións e sancións, xerando unha enorme preocupación no sector, especialmente pola incidencia directa das sancións no acceso ás axudas do FEMPA durante un período de 5 anos, mesmo con efectos retroactivos. As federacións de confradías denunciaron reiteradamente que non se tiveron en conta as peculiaridades das distintas artes nin dos distintos territorios, nin se habilitaron os apoios necesarios para adaptarse ás novas exixencias. Desde o pasado 10 de xaneiro entraron en vigor medidas que afectan de cheo á frota artesanal galega, como a obriga de notificación previa de entrada ao porto para embarcacións de máis de 12 metros, cun prazo mínimo de 4 horas, que o Ministerio de Pesca pretendía reducir a 2 horas e media. Esta medida, que non se adapta á realidade da pesca de baixura, que faena preto da costa, con mareas curtas e condicionadas polas condicións meteorolóxicas, semella que se atopou un punto de acordo o 19 de xaneiro entre o Goberno do Estado e o sector, e agora poderase notificar a entrada ao porto no momento en que o buque poña rumbo a este. Tamén entrou en vigor a obrigatoriedade do diario electrónico para buques de máis de 12 metros, exixindo o rexistro de todas as capturas, independentemente do seu peso, unha obriga de difícil cumprimento para moitas embarcacións que carecen de sistemas de pesada a bordo e dos medios técnicos necesarios para cumprir coas exixencias de precisión establecidas. Desde comezos de ano, o sector pesqueiro galego está a manifestar o seu rexeitamento mediante concentracións, manifestacións e amarres de flota en distintas vilas costeiras, entre as que se atopa Viveiro. As confrarías coinciden en sinalar que estas normas están deseñadas para grandes buques e non para a realidade da frota artesanal cunha tripulación reducida na que os propios patróns desempeñan tamén tarefas de pesca, facendo inviável asumir unha carga burocrática tan elevada. O propio regulamento prevé a posibilidade de adaptación á realidade das distintas frotas, polo que resulta imprescindível que o Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación adopte criterios flexíveis e realistas, estableza un diálogo efectivo co sector e teña en conta as súas demandas. Por outra banda, a Xunta de Galiza ten competencias en augas interiores que debe exercer, podendo desenvolver plans de xestión específicos para a frota artesanal, así como artellar axudas que contribúan á súa posta en valor e á xestión sostíbel dos recursos mariños. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do BNG propón ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. O primeiro é instar á Xunta de Galiza a exercer e defender as súas competencias exclusivas en materia de augas interiores, desenvolvendo normas propias de control adaptadas á realidade da frota artesanal galega. 2. Instar ao Goberno do Estado a que negocie coa Comisión Europea A exclusión da frota artesanal do ámbito da aplicación do Regulamento de Control da Pesca. B. Mentres esta exclusión non sexa efectiva, a flexibilización e adaptación das medidas que entraron en vigor o pasado 10 de xaneiro ás características específicas da frota artesanal galega. C.
a aprobación inmediata dunha moratoria na aplicación destas normas, abrindo un proceso de diálogo co sector para acordar solucións realistas, entre elas a implantación dun sistema simplificado de pesada para capturas de pequeno volumen, recuperando o sistema vixente ata o de agora para capturas inferiores aos 50 kilos e a reducción da carga burocrática derivada do diario electrónico. 3. Instar ao Goberno do Estado a eliminación da retroactividade nas sancións asociadas ao regulamento, evitando que estas impidan o acceso ás axudas do FEMPA. E 4. Instar ás institucións competentes a incluir na vindeira revisión da política pesqueira común da Unión Europea unha diferenciación clara entre pesca artesanal e pesca industrial, atendendo non só a eslora dos buques, senón tamén a criterios como distancia aos caladoiros, a duración das mareas, o uso de artes sostíveis ou o número máximo de tripulantes. Pido desculpas porque foi algo longo e excedimo tempo. Nós imos votar a favor. Partido Socialista? Pois dende o Partido Socialista queremos manifestar o noso apoio a esta moción porque aborda unha situación real, complexa e preocupante que está a vivir a pesca da flota artesanal, a de baixura e a do litoral do noso concello e de toda a Mariña en xeral. Especialmente en Celeiro e en Viveiro sabemos perfectamente do que falamos. A pesca de baixura non é unha estadística, nin un concepto teórico. É un traballo diario, é risco, é coñecemento transmitido durante xeracións e futuro para moitas familias. A pesca non é un sector máis. Fixa poboación e emprego, é economía local, é identidade mariñeira, é cultura e, como decimos, tamén futuro. Falar dun sector estratégico sostible por naturaleza que leva décadas, falamos dun sector estratégico sostible por naturaleza que leva décadas facendo as cousas ben e que con todo leva anos acumulando dificultades. Porque o problema non é só o reglamento de control, que parece que naceu afastado da realidade do mar, pretendendo impor obrigas burocráticas excesivas e non tivo suficientemente en conta a realidade da frota artesanal, con embarcacións pequenas, tripulacións reducidas, mareas curtas e condicionadas polo mar e tamén pola meteoroloxía. Toda a pesca en xeral se ven arrastrando retos moi serios desde hai tempo. O relevo xeneracional cada vez máis complicado, a excesiva presión inspectora, que moitas veces se percibe como unha persecución que é máis que acompañamento, ás veces ata 4 ou 5 inspeccións de distintas administracións de control á semana. O peche progresivo de caladoiros, como aconteceu ano pasado coa imposición das autoridades comunitarias da Unión Europea ao peche de 87 zonas de pesca, que reduceu aínda máis o espacio de traballo da frota, neste caso, de altura. E tamén a convalidación das titulacións. Con este escenario, engadir novas exigencias burocráticas que entendemos están pensadas para as grandes frotas industriais é poñer en risco a continuidade do sector, porque quen vai querer incorporarse á pesca se o que ve é incerteza, sancións, custos crecentes e normas afastadas da realidade do mar? Así, o relevo xeracional queda seriamente en dúda e debería de preocuparnos a todos. Dito isto, dende o PSOE tamén queremos ser claros e xustos. O Goberno de España non estivo nin está de brazos cruzados. Desde o primeiro momento, púxose todo o peixe no asador na defensa do sector, dialogando coas confrarías e actuando dentro das marxes que permite a normativa europea. Dende o Grupo Socialista, nós tamén nos sumamos ás protestas do sector en defensa da pesca na concentración celebrada o pasado 19 de xaneiro. O pasado 23 de xaneiro publicouse no Boletín Oficial do Estado unha resolución do Ministerio de Agricultura, Pesca e de Alimentación que alivia de maneira inmediata algúns dos aspectos máis lesivos do regulamento. Flexibiliza a notificación de chegada a porto, adaptándoa a unha realidade das mareas curtas e evita penalizar inexactitudes en capturas pequenas inferiores a 50 kilos, onde a presión técnica é imposible a bordo, como se declaran correctamente no desembarque. Por Viveiro. Ben, nos imos votar a favor, aínda que este debate prolongado sobre a pesca casi é máis do Parlamento galego ou casi diría que do Parlamento estatal, porque é quen ten que pelexalo a nivel europeo ca comunidade europea. Nos defendemos o noso sector pesqueiro, polo tanto, imos votar a favor de todo o que sea beneficioso para el. Gracias. Venega. Ben, nada, bueno, pois agradecervos a todos os grupos o voto favorable á moción, non? É positivo que naveguemos en conxunto cara ao mesmo obxectivo, que non é outro, bueno, pois que defender a nosa pesca, que é de celeiro,
e que é un dos motores económicos que temos máis importantes no Concello. E se ben este sí que é un debate que se debe dar máis arriba, tamén desde os concellos debemos tamén trasladar o noso compromiso e o noso apoio a este sector. Grazas. Pasamos a votación? Sí, queres falar baixo? Ai, Suso, vale. Para eso se perdón. traballa, senón. Veña, vale. Suso, vai. Gracias. Pois, efectivamente, que cando se trae unha moción a un pleno, lógicamente, pois é para contestala, o que queira contestala, o que non, pois que na contesta, pero en este caso é unha moción que nos cae moi cercana, moi dentro da casa de cada un, ou polo menos dos veciños. Ainda que non nos toque directamente, a algún sí, pero a outros non. As citadas medidas anteriormente son importantes e necesarias, son froito do diálogo co sector e demostran compromiso e responsabilidade e demostran vontade política. Pero tamén hai que dicilo con claridade, son insuficientes e non se vai ao fondo do problema. E o fondo do problema está en Bruselas. Ademais, o ministro Luís Planas xa anunciou que España levaría a Bruselas unha proposta para modificar o regulamento e dotalo de maior claridade e flexibilidade. Esa defensa está en marcha e vai continuar. Pero tamén dicimos con honestidade que isto non é suficiente. O problema de fondo segue aberto, está en Europa. Por iso apoiamos esta moción, porque é necesario seguir presionando con unidade institucional para acadar un réxime diferenciado para a pesca artesanal, de baixura e de litoral, eliminar sancións inxustas, reducir a carga burocrática e garantir normas proporcionadas e realistas. Así tamén para que debía tamén en este caso, incluir a pesca de altura e de gran altura das nosas empresas. Remato cunha idea clara. O mar non se goberna desde un despacho. Os pescadores, como dixo algún patrón maior, e ten toda a razón, non son oficinistas, son mariñeiros. E as administracións terán que garantir normas adaptadas á realidade do mar. Se queremos pesca sostible, futura e relevo xeneracional, hai que legislar escoitando a quen saia ao mar cada día. Defender a pesca de baixura é defender celeiro, é defender viveiro e o noso futuro colectivo. O mar non se pode gobernar desde o despacho. Gobérnase con diálogo, coñecemento e respeto. Ese é o noso camiño. E o PSOE de Viveiro vai seguir apoiando, estando ao lado do sector. Saleu fai pouco unha viñeta moi elocuente no Faro de Vigo, do xornalista Davila, que explica, solo un segundo, explica moi brevemente, en este caso, a burocracia no mar. Sale unha lancha, unha embarcación que lle chaman a oficina, e está o patrón diante da ponte cun ordenador, un señor pois, que asemella bastante xa maior, e pesca unha maragota, pone na báscula, pregúntalle, nombre, maragota, medida, 40 centímetros, kilo e 300. E logo lle pregunta, estado civil? Isto é burocracia, gracias. Moi ben, Suso. Por Viveiro. A máis. Iria. Nada, pois pecho de segundas dicindo máis. No, a ver, o bloque bueno, estamos moi concienciados con isto, levamos moitos anos traballando a favor da defensa da pesca e sí que a verdade, bueno, que é un regulamento que ven moi de arriba, tan de arriba que, bueno, incluso houve que chegar á Eurocámara cunha NASA e uns aparellos ali esteu Ana Miranda con todo ali para enseñarlle realmente o que é unha frota artesanal, porque non diferencian o que é a frota artesanal da frota industrial. E entonces é cando veñen todos estes problemas, como decía Suso, cando regula precisamente pois quen non coñece o mar. E nós como concelleiros e como corporación temos a obriga de estar ao pé do cañón e de falar precisamente coas persoas que o viven día a día, que son as que faenan e as que saen ao mar. E nada, reiterar o agradecemento. E nada, será trasladado o acordo, como non, igual que foi trasladada a moción ao patrón maior da Cofradía de Pescadores de Celeiro. Grazas. Bueno, antes de pasar a votación, Suso, todos os grupos políticos, como ben dixo Iria, estábamos e seguimos estando a carón do sector pesqueiro, e máis no noso concello, que temos un dos portos máis importantes de España, que é o de Celeiro. E atreveríame a dicir moito máis, pero igual son moi osada, vale? Pero sí que é certo. E todos estamos concienciados en que hai que apoiar o sector. Pero como ben dixeches,
Agora, a quen lle toca pelexar en Bruselas, aínda que este regulamento está en Bruselas e ben mandado de Bruselas, é o Goberno de España. O Goberno de España, a día de hoxe, está o Partido Socialista, se non me equivoco, con uns cantos máis, pero o Partido Socialista é o que vai pelexar todo isto ali a Bruselas. Tamén diríalle ao Bloque Nacionalista Galego, así de paso, que ten oportunidade, porque se non recordo mal, na comisión, que é onde se debate todo isto, na Comisión Europea de Pesca, se non recordo mal, ollo, que ao mellor non sei o nome, pero a presidencia levan os verdes. Non lle sei o nome ao rapaz porque a verdade é que é bastante complexo. Pero os verdes, o Bloque Nacionalista Galego, está cos verdes. Eu creo recordar. Eu creo que tedes a oportunidade tamén, porque tedes a influencia de tratar de convencelos e o millor entre uns e outros pois facer que as cousas ou o regulamento pois troque do que está e as medidas de flexibilización pois cheguen ao noso sector que tanto amamos queremos todos e do que viven moitas familias deste concello e da nosa comunidade autónoma. Votos a favor? Por unanimidade. Parte de control da acción de conta de resolucións da alcaldía. O segundo punto da acción de conta do informe de información económica e estabilidade orzamentaria, período medio de pago e morosidade correspondente ao cuarto trimestre de 2025. Ten a palabra Martín Vale. Bueno, simplemente comentar neste punto que é unha información que xa foi remitida ao Ministerio de Facenda e Función Pública o día 21 de xaneiro de 26, decir a modo de resumen que se cumple ca regla de gasto e que o período medio de pago no cuarto trimestre foi de 20,49 días. Tamén salientar, ainda que non está na información, pero creo que é relevante dicilo, que se fixo unha renovación da operación de crédito que temos para financiar circulante co Banco Sabadell, unha póliza de 2 millóns de euros a un tipo fijo de 2,25%. Gracias. E pasamos ao punto 3, rogos e preguntas. Partido Socialista. Hola, boa tarde de novo. Queremos formular un rogo ao equipo de goberno en relación con dúas cuestións. En primer lugar, nos últimos días estiveron realizando unhas catas na Ponte Maior, ou na ponte chamada da Misericordia, co obxectivo de comprobar o seu estado tendo en conta o elevado número de vehículos, incluindo camións e autobuses que transmitan diariamente por el. Segundo temos entendido, os técnicos puderon constatar que o asfalto presenta grietas tamén en varias zonas da propia ponte, así como tamén nas inmediacións da Cruz Vermella e despois da Rotonda da Misericordia. De xeito máis concreto, a partir do paso de peóns elevado existente en dirección Lugo, obsérvase un socavón importante xusto ao superalo, cun estado tal que pode chegar a provocar danos nos vehículos e accidentes. Ademais, un pouco máis adiante, na mesma variante, están a producirse tamén varios socavóns adicionais. Entendemos que esta situación pode deberse ás inclemencias meteorolóxicas que vimos padecendo desde hai máis de 2 meses. Así mesmo entendemos que por parte da Axencia Galega de Infraestructuras se tomaría nota destes problemas detectados. Por iso, queremos rogar ao Pleno que o equipo de goberno teña en conta esta situación e tamén tome nota, como suelen decir nas súas contestacións, e lembren a Administración competente a necesidade de que con maior brevedade posible se proceda á reparación e subsanación destes baches, polos riscos que supoñen pola seguridade vial. En segundo lugar, aproveitando este mesmo rogo, queremos tamén señalar que existen varias alcantarillas, tanto nas inmediacións de Viveiro como na travesía de Covas, que se atopan a unha cota inferior á do asfalto e que provoca molestias e riscos para a circulación. Por iso solicitamos que se revise esta situación e se adopten as medidas oportunas para a súa corrección. Moitas gracias. Teño que indicar, antes de rematar, que xa vin que efectivamente na noite do luns, xa sei o que me vai dicir, xa fixeron unha actuación, neste caso, tapando os baches máis
máis profundos, en este caso, ainda que foi con asfalto, entendemos que frío, porque tempo, o sea, o quente non daba tempo, pero entendemos que para paliar a situación, pois que está ben, pero non deixemos caer no tinteiro que cando o tempo veña mellor, polo menos que lle pegue un repaso. Gracias. Para que vexa Suso que tomou notas. Moi boas a todos. Como ben dito o meu compañeiro Suso, eu tomo nota, pero tamén son ágil tomando nota moitas veces. De memoria. De memoria. Estes días estuveron tapando, a ver, levamos 2 meses chovendo, que non parou ningún día. Xa digo eu. Actuaron na Lugo 540, na Lugo 539 e na Lugo 530. Bueno, sí, nesas dúas. Claramente vamos, cando veña mellor o tempo, van a asfaltar con condicións. Fixemos o que se puido parcheando. Non vai durar moito porque, a ver, está mollado e sabemos como é o asfalto. Cando hai que botar é en seco. Gracias. Estou de acordo. Eu, desde logo, pois, creo que, como se dice, a situación era presentarla no pleno, podía salir na prensa 2 semanas antes, e ao mellor pois, facíamoslo 2 semanas antes o arranxo, pero, bueno, entendimos que era preceptivo que eu, pois, traero no pleno, pero dámonos as gracias pola xileza en este caso. Non lle deu tempo a anotalo, tocou de memoria, máis ben, non? Gracias. É que quedoume aquí unha cousa que dice das catas da ponte, a estrutura da ponte está perfecta. Xa li na prensa. Vale. Moi amable, gracias. Segundo rogo. Mantenimento de alumiado público. Desde o Grupo Socialista queremos formular un rogo ao Pleno da Corporación en relación co mantenimento do alumbrado público. Somos conscientes de que o Concello de Viveiro conta cun só electricista municipal, polo que entendemos perfectamente que por medios propios resulta complicado dar resposta á totalidade das incidencias que se producen no conxunto do municipio. Durante os últimos anos, esta situación viuse paliada coa colaboración dunha empresa local que prestaba apoio ao mantenimento do alumeado público. Así mesmo, segundo se desprende das facturas presentadas en distintas xuntas de goberno, entendemos que o actual equipo de goberno tamén ten ou tivo algún tipo de acordo de mantenimento cunha empresa externa. Porén, dende hai tempo, estamos observando que se están producindo atrasos excesivos na reposición de bombillas ou farolas fundidas, sen que saibamos cal é o motivo concreto desta situación. Veciños e veciñas trasladaron que en varias zonas, Covas, o Pedregal, en Celeiro, na estrada LU 0862 ou en Vieiro, nalgúns casos, están a agardar casi 2 meses para que se realice o cambio dunha bombilla, o que supón un problema tanto en términos de seguridade como de calidade do servicio público. Por todo isto, rogamos ao equipo de goberno que teña en consideración que o electricista municipal xa ten suficientes tarefas no seu día a día e que cando se vexa necesario se recorra novamente ao apoio dunha empresa externa para axilizar as reparacións, corrixir as deficiencias existentes no alumeado público e dar unha resposta máis rápida ás demandas da veciñanza. Isto todo, lóxicamente, antes de ter xa adxudicado o contrato da empresa de servicios enerxéticos. Gracias. Moi boas a todos, outra vez. Home, Suso, que vos preocupedes ahora polo electricista é algo de risa. A Plaza do Recano leva sin cubrir do 12 do 3 do 2014. Vale? Non se podía cubrir. Non se ría, é verdad. É vergonzoso que un electricista no século que estamos teña que andar cambiando as bombillas nunha escaleira. Porque xa caeu unha vez. Non. Este goberno sí que está a traballar, porque este ano vamos lle traer un camión con pluma para que o electricista traballe con seguridade. E de que me dice que 2 meses, eu penso que esta non é rata. Claro que chamamos a Belfoga para que lle axude ao electricista. Cada 10 días imprimimos os avisos que chegan ao Concello. Claramente que hai xente que non avisa, e nosotros non somos adivinos que esa luz está fundida. Pero todos os avisos que cheguen ao Concello, cada 10 días imprímese os avisos. E claramente avisamos a Belfoga cando Emilio non dá feito, porque Emilio non é Dios. Mire, aquí naide está criticando, en este caso, o electricista municipal. Ao contrario. En este caso era para poder axudalo, que eu sei que non chega a todo. E non me vai a dicir usted a min o que é cambiar bombillas, porque eu, desde logo, cando estaba no goberno municipal, do que máis me preocupaba era de mandarlle avisos para que fora
repoñer bombillas. É verdad é que moitas veces tardaba 2, 3, 4, 5 días porque non dá feito, efectivamente non dá feito. Naide está botando a culpa, ao contrario, era para botarlle un cabo. Xa que falou da plaza do electricista da segunda plaza que había, ou na primeira plaza que había, que era a do electricista anterior, pois non se puido cubrir porque non había taxa de reposición. Por qué? Porque non eran funcionarios, que era personal laboral. Personal laboral, non eran funcionarios. Entón, non se podía, o goberno nos presupostos do Estado di sempre cantas plazas se poden repoñer pola taxa de reposición, e cando non hai, non se pode inventar a plaza. Non hai outra historia, gracias. E agradezco o do camión ese que dice, gracias. Terceiro rogo. Baches, circulación e maleza en Rúa Camiño Real en Celeiro. Neste caso queremos referirnos aos numerosos afundimentos e baches que se producen de maneira recorrente no Camiño Real ou prolongación do rego da fonte en Celeiro, no tramo comprendido entre o cruce da igrexa de Celeiro e o cruce da Casa Nova. Trátase dunha zona que con frecuencia se producen roturas de auga, tanto antes como agora, e que contribúe a que o firme se atope en mal estado e que presente zonas brandas, dificultando tanto o tránsito de vehículos como o paso de viandantes. Compre lembrar, ademais, que ese treito é de sentido único en dirección ascendente, o sea, hacia a Casa Nova. Porén, segundo nos trasladan varios veciños, é habitual que circulen máis vehículos en sentido contrario, é dicir, en dirección descendente, o que supón un risco evidente e fai temer que calquera momento poida producirse un percance. Así mesmo queremos chamar a atención sobre a existencia dunha zona cunha abundante presencia de loureiros nun solar próximo a unha vivenda. Trátase dunha situación da que os veciños levan tempo dando conto ao Concello sen que ata o momento, antes tampouco, se teña actuado nin por parte da Administración Municipal nin por parte da propiedade do solar. Non se trata xa de eliminar a vexetación desde a raíz, senón polo menos de proceder ao seu recorte e mantenimento, xa que cando hai vento a situación resulta moi perigosa e, ademais, en caso dun potencial incendio, tendo en conta a proximidade da vivenda. Por todo o exposto, rogamos ao equipo de goberno que tome carta neste asunto, tanto no relativo ao estado do firme e a de seguridade viaria, máis control na zona, así como ao mantenimento das parcelas e da vexetación existente na zona. Moitas gracias. Moi boas. O problema que hai no Camiño Real en Celeiro é que o alcantarillado está afundido e a tubería da auga está mal. Nós estamos a traballar para facer unha inversión nesa calle para cambiar tanto o alcantarillado como o abastecemento da auga. E quero facer unha pregunta, Suso. Canto tempo leva vostede sabendo o problema que hai nesa casa cos loureiros? Mire, eu cando algún veciño me mostra un problema, o que trato de buscarlle solucións, vale? Ben, levei aos técnicos municipales ali, ben? Foron en varias ocasións, non unha nin dúas. Leveinos eu e fun eu con eles. De feito, a parte, en este caso, o veciño que se atopa damnificado ou presuntamente damnificado, xa veu el tamén varias veces, estuvo cos técnicos municipales. E claro, primeiro que os loureiros eran unha especie de extinción, que non é certo. Non é certo, non son acíboros, son loureiros. E naide lle dice que os arranque, non, recórteos como calquera veciño. É que teño aquí unhas fotos que Dios me libre que o veciño, outro veciño, que faiga un día unha churrascada, unha sardiñada. Igual prende. Eu doulle toda a razón. Porque está invadindo o camiño, xa non na propiedade. Entón, naide está reprochando nada, senón ao contrario. A ver se dunha vez por todas tuvemos unha pelexa ali criminal, pero de moito tempo, de moitos anos, cun gran árbol abeto que cada vez que se abaneaba, pode dicir Iria que seus pais viven no edificio ao lado, Dios me libre que caera encima do tellado, que iba a facer unha desgracia. E ao final, falouse co dono e ao final deuse convencido. A ver se este tamén se dá convencido. Eu non digo que o faga o Concello, senón requerir ao dono da finca, nada máis. Nós xa fixamos este trámite porque nin o expediente estaba aberto. Gracias. Vale? Gracias. No, María, no. Pois debía de estar, Pois non estaba o expediente aberto. Mandaron Se non varios- poden ir arriba e preguntar polo expediente. Non estou engañando a nai. Mandaron varios escritos. O expediente non está aberto. Listo, xa acabei. Benega. Grazas. Bueno, penso que seguimos contigo, Vicente. Non sei, non. Moitos
Moitos dos vaos que deberían dar acceso ás beirarrúas do noso concello pois precisan dunha reforma que garanta unha verdadeira accesibilidade, isto é, si, desde hai tempo e así está, pero neste caso concreto sí que queremos centrar este rogo nos da beirarrúa situada en fronte do Centro de Maiores do Musví de Viveiro. Tendo en conta que, bueno, que nesta institución pois, residen persoas maiores con dificultades de mobilidade, incluindo persoas que utilizan cadeiras de rodas ou outros apoios, consideramos que o estado actual destes vaos non reúne as condicións necesarias para un acceso seguro e axeitado. Por todo o exposto, rogamos que se priorice a reforma e a adaptación destes vaos adecuándoos á normativa vixente en materia de accesibilidade co obxectivo de facilitar os desplazamentos das persoas residentes, das súas familias e do persoal do centro, garantindo así unha mobilidade segura, digna e inclusiva. Grazas. Moi boas outra vez. Estamos a traballar para solucionar o problema. Nós o que pensamos é levantar o paso de peóns para que mismo salgan, e mismo na salida do Domus B, aquilo está mal feito, queremos facer mellor a acera para que as persoas que vayan con silla de rodas teñan mellor accesibilidade. Sí, vamos, iso é o que pedimos. Sobre todo iso, se entran, saen pasear. Bueno, estes meses non, porque chove seguido, pero máis adiante, pois que sí, que se sexa máis fácil. Grazas. E, Seguimos. sigo, sí. Seguimos, sí. Vale. Monográfico. Este é do pavimento da Avenida de Vilalba, que tamén, se ben, son numerosos, leva 2 meses chovendo, seguimos como van fochancas, non? Son numerosos os puntos do Concello que presentan fochancas e un notable deterioro do pavimento. Queremos centrar este no estado no que se atopa a Avenida de Vilalba, na zona de Cantarrá. Nesta vía existen varios puntos que precisan dunha actuación urxente, sendo especialmente preocupante máis a situación da intersección que hai entre o campo de fútbol e o Parque Pernas Peón, onde o mal estado do pavimento pois sí que supón un risco tanto para os vehículos como para os peóns. Polo exposto, bueno, pois rogamos que procedan á reparación do pavimento nesta avenida, priorizando os puntos máis deteriorados, co fin de mellorar a seguridade viaria e o estado xeral da vía. Na avenida de Villalba xa levan tempo con mitad do alcantarillado afundido, que era onde se fai aquela fochanca grande, mismo está ao lado da porta do campo de fútbol de Cantarrana. Nós vamos a meter no plan único a Rúa de Villalba, vamos meter o alcantarillado todo novo, as pluviais, e vamos aglomerar toda esta zona. Vale, é unha moi boa noticia que xa saiban por fin en que van empregar o plan único da Deputación. Pouco a pouco. Vale, grazas. E o último, rogo, vou con el, sí. Sí. E respecto dos gastos municipais derivados da asistencia a Fitur, desde o bloque, bueno, pois consideramos que a presencia do Concello de Viveiro en Fitur foi estes anos e debe continuar sendo unha ferramenta útil para a promoción turística do noso municipio, porén entendemos, bueno, que as arcas municipais pois non terían por que asumir os gastos derivados da representación dun número elevado de persoas. Nesta ocasión, a alcaldesa e dos concelleiros, cando noutros concellos da Mariña a asistencia se limitou a unha ou como máximo 2 persoas representantes. E penso que en Viveiro lá o que viñan sendo 2 tamén, se mal non me equivoco, ata o de agora. É por isto que rogamos informe dos custos totais asumidos polo Concello de Viveiro con motivo da presenza en Fitur, detallados e desagregados por conceptos, incluindo o que foron desplazamentos, dietas, pernoctas, gastos en publicidade e medios de comunicación, así como calquera outro gasto derivado desta participación. Entendemos que, bueno, que os gastos de persoal que ese xa teñen que ir sí ou sí, igual que os da alcaldesa. Iria, as xuntas de goberno local remítense a todos os concelleiros cada vez que se celebran. Os 2 días tedes. Cada vez que se fai un gasto no concello, sabes que se fai unha proposta de gasto. As propostas de gasto van ás xuntas de goberno local. Si leras a xunta de goberno local do día 20 de xaneiro do 2026, aí están os custos desta alcaldesa que, ademais, si o leras, vale, verías que non fomos os 3 concelleiros, pero non con cargo ao concello. Exactamente, aquí, na proposta 358
2026, que é pública, non solamente o teñen os concelleiros, tamén se pode acceder, vale? Pon billetes de avión da alcaldesa e a técnico de turismo, 275,34 euros. Solo con cargo ao Concello son estas dúas. Mari tuvo un problema e non poido acudir a última hora a Fitur, pero os únicos que foron con cargo ao Concello foi esta alcaldesa. Mire, eu estuve tamén no goberno, non sei se se acorda, sei o que son as xuntas de goberno, sei a donde van as propostas de gasto, e si as leo. E precisamente foi o que nos pareceu moi extraño, que só houbera unha proposta de gasto para 2 billetes de avión para a alcaldesa e a técnica de turismo, porque logo as fotos representaban outra cousa. E entón o que queríamos saber, claro, é tamén, porque ademais eu estou preguntando unha cousa é o que nós vemos tamén e outra que teñamos todo o dereito a preguntarlo aquí ao pleno e que o sepa o resto da veciñanza, non? Entón, o único custo da pregunta que o do rogo que eu fixen, estou preguntando polos custos totales de desplazamento, de dietas, de pernocta, de todo, foron eses 2 billetes de avión. Non hai máis gastos. E despois outra cousa, que isto xa cada un organízase como quere, que eu non me vou meter en como se organiza cada grupo. Pero, bueno, sí que é algo irónico que precisamente a alcaldesa que cobra 60.000 vai a gastos pagos do Concello e que o resto tiña que pagar do peto. Bueno, a ver, vamos a ver. Mira, o primeiro sigue sin ler, porque non solamente van aquí nas propostas de gasto os custos do avión. Van, ademais, o que se gastou na Voz de Galicia, no Progreso e Comunicación de Territorio, que foron os custos que este Concello fixo, igual que o ano pasado en Fitur. Vale? Eso. As dietas da alcaldesa son as dietas de toda a alcaldesa, da anterior e do anterior e do anterior. Están tipificadas. 2 días, tanto, están reglados. Non hai máis. Non hai máis, vale? E máis, eu fixen, están aquí, non teño problema en darcho, hasta trasladeime con un tique destos de metro para non gastar, pero bueno, que me digas ademais que precisamente a alcaldesa que cobra, porque cobra 60.000 ou 50 ou 25, é a que non ten dereito a ir. É que isto xa é... No, eu non dixen eso. Por favor, estou intervindo eu, non te... vale? Bueno, pero mentiras a xustas. Estás dicindo que porque cobro 60.000, que resulta que é por iso No. teño que ir con cargo ao Concello. No, para nada. Precisamente, con cargo ao Concello poden ir os concelleiros, vale? Eu son concelleira, aparte da alcaldesa. E igual que a min, podería ir a técnico de turismo, porque quería unha política e un técnico. Finalmente non puido ir porque tivo que atender un programa que había do Culinary Village, digo directamente, que se non quedaba in extremis dos 5 que eran, que sabedes o que é, sobre todo o Xuxo, que o levades vós, dos 5 concellos que había, finalmente retiráronse 2 ou 3 deles e tivemos que facer in extremis para non perder os cartos da subvención, que eran 60.000 euros e que xa estaban executados. Mari tivo que quedarse para mañalo. É por iso que solamente iba un político e un técnico. E os outros 2 ou 20 que poideran acompañarme, que non foi o caso, vale? Si van cos cartos do seu peto, pois van ben. Porque non lle custa a ninguén. Van porque queren, poden e lles dá a gana. En todo caso, non sei por que ti, precisamente a do BNG, que pedía ata 4 dedicacións exclusivas, resulta que agora só limita a estancia en Fitur a 1 ou 2, según o que diga o BNG.
porque ademais o BNG, que tamén estivo gobernando co Partido Socialista, eu cheguei a ver que houve hasta 4 persoas representando o Concello no ano 2020 en Fitur, con cargo ao Concello. 4. E aí está o Partido Socialista que o pode decir. E ninguén deste grupo dixo nada, porque entendemos que os que van a representar a Viveiro, aínda que podan, teñen que ir con cargo ao Concello. Son os que deben de ir con cargo ao Concello, non unha persoa allea. A mí dábame igual, ir eu ou que fora o meu concelleiro, o caso é ir unha persoa con cargo ao Concello, o lóxico e natural, se non vou por libre, non vou representando o Concello. Non acabo de entenderlo. En todo caso, sumando o que está aí, vale? Resulta que o ano pasado eran o ano 25, non? Foron 7.700, creo que era, sumadas, todos os... Mira aí, Sarai. Está aquí, mira. Sumadas todas as facturas do ano 25, salía 7.742 euros. Están aquí, vale? Se as queredes ver, non teño problema. E ninguén preguntou por elas. Ou preguntamos nós o ano pasado por lo que se gastara en Fitur. Vale. Este ano, 4.467, contando absolutamente todo. As miñas dietas, as 2 viaxes, incluída a de Mar e Turismo, e o que acabo de decir, que están as propostas de gasto publicadas e que non se enteraron os señores do Bloque Nacionalista Galego porque non len. E todo é transparente. E todo é transparente. O que pasa que hai que remexer e hai que decir e tratar de facer ver o que non hai. En todo caso, equivocastes. Non foron 3 persoas con cargo ao Concello. Non foron. En todo caso serían 4 porque viría Mari de Turismo. Non, foi a alcaldesa e Mari, a técnica de turismo. Non poido ir finalmente. Esa é a cuestión. Un minuto por alusións. Non hai alusións. Non, si hai alusións. Non hai ninguna Vostede alusión. dixo Non que ten a palabra, é que non ten a palabra, Se quere facer unha moción disto, faina no pleno seguinte. Mire, aburre vostede oral. as miñones. Pero vamos a ver, Si houve alusións e si vou a que falar. non tes a palabra, Iria, non tes a palabra. Vostede non pode dicir, Iria, nas miñas palabras que eu dixen que non tiñan que ir a cargo do Concello. Todos os concelleiros deben ir a cargo do Concello. O que preguntei eran cantos foran. E o que digo é que unha vergonza que vayan sin ir a cargo do Concello e pagando do seu peto. Iria, non tes a palabra. E non me deu os gastos desagregados. Que non tes a palabra. Non os deu. Que non tes a palabra. Xo sei, pero vostede fala 15 minutos que e non eu tes a tamén falo palabra. Iria, buscando considerar xa que non chamada. tes a palabra. Non tes a palabra. Iria, non tes a palabra. Mire, que vamos tomar o café ou vai Aí seguir? se queres, tes todo o dereito do mundo a irte, sempre estás acostumbrada xa. A que estou acostumbrada? Oral, por favor. Perdón, por Viveiro, perdón. Claro, no fragor do combate. Bueno, primeiro rogo. Fochancas, aparcadoiro, Avenida de Ferrol. O firme do aparcadoiro da Avenida de Ferrol, diante do edificio Ría de Viveiro, está moi deteriorado e con numerosas fochancas, como se pode ver na imaxe que se xunta. Feito que pode ocasionar situacións de risco para os usuarios e usuarias do bandito aparcadoiro. Por todo o exposto, rogamos ao equipo de goberno a realización das xestións necesarias para o arranxo das mencionadas deficiencias no aparcadoiro da Avenida de Ferrol. Moi boas, xa estamos a preparar un proxecto para o aparcadoiro da Avenida de Ferrol. Ben, alégrome de que se vai a solucionar o problema e, dado que están a preparar o proxecto, non estaría de máis que incluíra o pintado
das líneas do aparcamento para cara a coche, porque a situación ás veces é un pouco caótica. Nada máis. Si pondí de novo para cá. Segundo rogo, desbordamento do río Landro. As intensas choivas da borrasca Joseph provocaron o desbordamento do río Landro, feito que se repite esporádicamente nas épocas de precipitacións fortes e que esta vez foi sorpresivo pola súa rapidez na zona de Landrón. Os veciños e veciñas comentan que a falta de limpeza do leito e o excesivo arboredo nas ribeiras facilitaron que un tronco que arrastraba o río fixese o efecto de presa, acentuando os efectos da riada. Por todos postos, rogamos ao equipo de goberno a realización das xestións necesarias diante de Augas de Galicia que permitan a minimización dos riscos de desbordamento do río Landro. Ben, por suposto que atenderemos, como vai sendo habitual, a través de conversacións con Augas de Galicia, a limpieza dos ríos. Me gustaría explicar tamén que isto sigue un criterio técnico, tanto a limpieza dos ríos como a gestión do riesgo que conleva as dinámicas dos ríos, que están explicadas nun plan de gestión de risco de inundacións Galicia Costa, que fixo Augas de Galicia por un período que é do 2021 ao 2027. Aí se establecen diferentes categorías de riesgo, entre moi baixo, baixo e alto, e no caso de Viveiro, a zona do río Landro está definida como baixo. É unha zona que se inunda relativamente de forma frecuente, pero é moi chá e iso conleva que nun análisis de riesgo potencial é moito máis arriscado un desbordamento, por exemplo, como pasou en Xunqueira, pola pendiente que leva o cauce, que non na zona do río Landro. Nós, independentemente de isto, tamén temos un programa de limpiezas de ríos, xa saleu noutros plenos, porque me parece que xa era un ruego da limpieza do río da Area, e aí tamén se explicara un pouco que me parece que en Cantarrana tamén unha vez falamos de a limpieza dos ríos. Entonces, o contrato de limpieza de ríos está a punto de rematar tanto polo importe que tíamos asinado para ese contrato como en plazos, que se vai volver a sacar, e cando tenémoslo en conta para os tramos dese río que señan propios do Concello, responsabilidade do Concello, de tratar de limpialos e de instar a Augas de Galicia, as partes que señan competencia de Augas de Galicia, de que tamén os limpe. Ben, o que hai que ter en conta, entendemos que o risco en comparación con Xunqueira non é o mesmo, pero sí que hai que ter en conta, como decía, que ahora mismo o leito do río presenta o que se ve na foto, arboredo no medio do río. Ese arboredo, que a forza da riada, perde todo o que acompaña as raíces para sustentarse. Entonces, nunha destas é fácil que arrastren eses árbores, se arrastren hacia a ponte medieval e podemos ter un problema serio. Non é comparable á zona de Xunqueira, pero é un problema serio. A situación do río, con árbores, a maior parte deles ameneiros, non é a mesma hora que hai 20 anos, que estaba prácticamente o cauce limpo na zona onde son estas fotos. Agora non é así. Entón, bueno, esperemos que coas actuacións de Augas de Galicia se solucione este problema. Nada máis. Bueno, non sei, igual, son unha excepción, pero que nós, cando aplicamos a limpieza de ríos, tamén aplicamos ese criterio de ir a aquelas zonas que son teóricamente máis peligrosas. Por suposto que hai que limpiar. Algún rogo oral? Sí, unha pregunta oral. En este caso é un rogo para que conste en acta sobre a factura de fogos da Candelaria en 2025. No último pleno da Corporación Municipal na verdadeira intervención, en este caso no pleno dos presupostos celebrado o 29 de decembro,
Na derradeira intervención da señora alcaldesa en relación coa aprobación dos orzamentos para 2026 manifestou que existen menos recursos porque hai que pagar gastos que non se abonaron con anterioridade. Nese contexto, indicou que ese mesmo día chegara ao Concello unha factura correspondente aos fogos da Candelaria do 2 de febreiro do 25, entre outras afirmacións cas que nós non estábamos de acordo. Sen entrar a valorar esas consideracións, queremos deixar constancia expresa do seguinte. O anterior goberno do Partido Socialista Municipal non realizou ningún encargo nin intervención algunha relativa aos fogos da Candelaria celebrados en Landrove no mes de febreiro do ano 2025. É certo que por parte dunha das persoas organizadoras da novena da Candelaria se solicitou verbalmente ao Concello a posibilidade de sufragar os gastos, concretamente da pirotecnia de Palenque. Neste momento, dado que o Concello non dispoñía de orzamentos aprobados e que a situación política estaba marcada pola inminente moción de censura, comunicámoslle claramente que non era posible atender esa demanda, quedando así expresamente informado. Por tanto, non se realizou ningún encargo nin se adquiriu ningún compromiso algún por parte do Goberno Socialista para asumir o pagamento desa factura. Non entendemos en consecuencia como puido chegar ao Concello unha factura por ese concepto e chama a atención que se presentara despois de tanto tempo tamén. Ese mismo día, despois do pleno, informei ao señor teniente de alcaldesa e concelleiro de Facenda que procedese a devolver esa factura, dado que nos puxemos en contacto coa persoa que nos chamara ratificando a non participación do Concello en ese encargo. Asimismo, máis adiante encontrámonos na rúa cunha das persoas organizadoras da citada novena e coincidindo tamén co teniente alcalde, dita persona confirmounos que dita factura foi abonada polo propio promotor da celebración. Por todo o exposto, rogamos que conste en acta que o Goberno do Partido Socialista non encargou nin comprometeu ningún gasto relacionado cos fogos da novena da Candelaria en Landrove no mes de febreiro de 2025. Gracias. Entendido, Suso. Perfecto. Algo máis? Sí, unha pregunta oral, porfa. Nada, e aproveito para dicir que miro tamén a documentación que tamén vin gastos de kilometraxe e locomoción por 1020,39 euros a nome da alcaldesa. A pregunta é respecto ao barrio do Conexo, que bueno, sí que leva 2 meses chovendo, seguimos co mismo e o deterioro, bueno, é importante. Estaba xa proxectado desde o anterior goberno e xa foi a mesa de contratación e está pendente de adxudicarse, foi o último no que vin, ou non sei se xa, porque vin a requerimento á empresa logo para a adxudicación. Sí que traigo a pregunta, porque os veciños da zona sí que están inquedos coa situación, sí que lle surxe dado o estado que hai agora mesmo. E entón o que queríamos preguntar é que prazos estima o equipo de goberno para ter executadas máis ou menos as obras, logo cando contan empezar e telo rematado máis ou menos. Grazas. Nós esperemos que se empece canto antes a obra, para que rematen xa, que hai bastantes fochancas, pero grandes, ali naquela... Só que o problema é que quedou deserto da primeira vez, tuvemos que volver sacala e foi iso que tardou en executar a obra. Nós esperemos que pronto. Sí, claro, pero decía desde agora, en plan, para telo máis ou menos listo. Non che podo dicir, nunca me gusta dicir plazos porque podes dicir un mes como se tardan 4 ou 5. Vale, gracias. Ahora queda mi ruego. Iría, la próxima vez que vaya a una reunión, sea a Santiago, a Lugo o a donde competa o a Madrid, te voy a llevar para que me lleves en coche y así ya no paso kilómetros, Sí, ¿vale? eu fon cando estaba no goberno. Sí, y también cobras, No, digo no, yo. no, nas cobrei. Sí, claro. Vamos a ver. Bien. Si alguien quiere hacer de esto un problema, yo le insto aquí públicamente a que me lleve y yo no cobro kilometraje cuando tenga que ir. Lo dicho. ¿Vale? Entonces, si el Bloque Nacionalista Gallego está dispuesto a llevarme a las reuniones, yo voy sin problema y yo me comprometo a no cobrar ni un euro de kilometraje ni de nada. Dicho esto, por Viveiro... Eu non digo que non cobre, Oral, ¿no? Pues se levanta la sesión hasta la próxima.